Está chovendo e xa choviu bastante, pero eso non nos vai impedir seguir buscando sitios especiais por aquí. É un sitio precioso no que disfrutar de arte, na que os gatiños pois son os protagonistas. E de feito, en 2019, cando nos estivemos aquí da vez anterior, aínda era un museo. Non é unha mesquita para os turistas. Que ten unha historia tamén interesante, porque a mesquita de Fatih en realidad estaba pensada para ser a mesquita de Suleimán, do emperador. Así que esta tarde voamos a Capadocia e desde ali é de onde seguimos a seguir contando as nosas aventuras. Moi bons días desde esta segunda aventura aquí en Turquía. Hoxe estamos en Goreme, unha pequena vila de algo máis de 2000 habitantes, pero que é o epicentro turístico da Capadocia, que é onde nos atopamos agora mesmo. E que onte pola noite xa collemos o voo desde Estambul, unha horiña aproximadamente, para situarnos aquí en Capadocia e comezar con esta aventura. En Estambul pasamos 4 vibrantes días, que se te apetece ver, pois quédache por aquí o vídeo desa fantástica aventura. Aquí en Capadocia imos pasar 2 días e a nosa idea era con este primeiro día, así no amencer, pois facer a súa famosa excursión en globo aerostático. Que pasa? Que tivemos mala sorte co tempo, porque ademais de chover a cachos, fai moito vento e iso fai que pois, a nosa reserva se tivera que cancelar. Comeza o día por aquí e comezan as aventuras, porque a pesar de que está chovendo e que fai algo de vento, temos moitas cousas pensadas, así que comezamos. A primeira impresión tras un breve paseo é xa de que estamos ante un dos lugares obviamente máis turísticos de Turquía. Para ver un pouco a panorámica xa che cobran pola primeira vista panorámica, quer decir, por ter as vistas. É pouco, é certo, porque son solo 10 liras por personas, que son alrededor de 30 céntimos de euro. Xa che indica que o feito de ter que pagar por ver unha panorámica é pois que estás nun lugar turístico. Ademais, obviamente, de todos os hoteles e restaurantes preparados con comida de moitos lugares, que é algo que para un pueblo de 2000 habitantes pois non é tan habitual. Estamos nun lugar turístico. Agora xa che podo dar eu tamén os bons días, que antes estaba dormindo aínda. Estamos de camiño á cidade subterránea, que foi un dos puntos que máis nos recomendaron para visitar na Capadocia. Estámoslo facendo en bus local. Collemos en Goreme un bus a Nevşehir, que é donde chegamos no aeroporto, e agora estamos esperando para coller un bus a Derinkuyu, que é a vila na que está a cidade subterránea. Cada autobús está nos valendo cerca de €1, así que intuimos que con €2 estaremos ali. É moi sinxelo, a maioría fala en inglés, e se non levamos no móvil apuntado, pois realmente o que queremos facer. Todo facilidades, a verdade. Chegamos á cidade subterránea, que como podes comprobar, o seu propio nombre indica, está baixo terra. Sergio, mentras vai grabando, tamén como podes intuir, vai de rodillas prácticamente. Como vedes, parece que esta aventura na Underground City vai ser complicada para min, porque son 1,92 m e isto está construído para esconderse. Este espacio creouse coas invasións dos diferentes imperios para protexerse desas ameazas, non? Entón o que fixeron foi crear aquí abaixo unha cidade completa con diferentes habitacións, había establos e incluso bodegas que nunca se poden esquecer. Preséntovos a miña habitación. Mirade, pode estar completamente estirado. Debe ser o único sitio da Underground City da miña talla. Pero bueno, estamos aquí para isto. De todos xeitos, a pesar de todos os pasillos que ten este lugar, está fácil ir relativamente, porque hai uns sinais vermellos para a ida e despois uns azuis para a volta. E a pesar de que parece difícil, pois bueno, a orientación non é demasiado complicada. Outra das cousas que lín sobre este sitio é que durante o Imperio Romano, antes de que chegara a cristianizarse, cando eran aínda politeístas, había gran persecución das persoas cristianas. E neste lugar en concreto había bastantes persoas cristianas. Que fixeron entón? Excavar estes lugares subterráneos para protexerse das invasións, pois digamos da persecución do Imperio Romano que buscaba estes cristianos pois para matalos. Outra cousa que tedes que ter clara é que se sodes claustrofóbicas, este en principio non é o voso lugar.
non querendo eu meterlle medos á xente. O sea, se vos apetece descubrir un sitio debaixo da terra con miles de pasadizos e vos mola a historia, pois achegadevos por aquí, sen dúbida. Estaba indo eu de avanzadilla baixando por ese túnel, pero realmente son das alturas, non son das profundidades. Estaba me dando así un pouco de apuro e cheguei a este que parecía que seguía, como, vou non ter que facer porque son como moi valiente e non podo volver atrás, pero en realidad estaba me cagando e alivioume moitísimo que xa se acaba aí, así que hasta aquí era hasta onde chegábamos neste cachiño. Vamos a volver a facelo de volta e a ver que máis ten esta cidade para nós. Isto pode vos parecer amplio, pero xa vos digo eu que non é, que vou de cuclillas. Agora mesmo dirixímonos ao punto máis baixo a que podemos baixar os turistas, que son 65 metros de profundidade. Socorro. Bueno, pois xa chegamos á zona máis profunda da Underground City. 65 metros de profundidade. 65 E pódese ver a luz do sol. Sí, así que nada, isto é un pouco a conclusión. No, a conclusión é que mola moitísimo e que se vides ata aquí tedes que entrar nesta cidade sumerxida, nesta cidade subterránea, porque é tremenda. É moi emocionante e iso que agora está completamente preparada para turistas, o cal aprobamos e creemos que está adecuado para a cantidad de xente que entra, pero estaba contando a miña irmá que tamén está con nós, que ela visitou unha fai uns anos e tiña que prácticamente escalar por zonas, utilizar cordas, tramos que agora están pechados. Para nós, reitero, que sabemos que está ben, pero que me tería flipado poder ter escalar todo por aquí. Así que nada, Patrimonio Mundial da UNESCO, un máis, primeira gran experiencia aquí en Capadocia, das que están por vir, que serán moi guais tamén. Así Seguimos. que continuamos. O outro monumento que hai aquí na vila de Derincuyu é a iglesia de Teodosio. É unha iglesia grega e, paradoxicamente, esta iglesia foi construída polos otomanos como unha compensación de guerra. A mellor nesta viaxe non estamos ensinando moito da comida da rúa, pero é algo que nos encanta e non podíamos marchar de aquí sin probar algo e, sobre todo, un dulce. En Estambul había máis mazorcas, castañas, etc. É un pequeno local que está aquí en Nevşehir e, ademais, bueno, as dúas mulleres que o resentan son super majas, explicarnos todo un pouco e nada, este é o seu local, está moi preto da estación de autobús, así que nada, imos probar. Dulce, está súper doce, encántame. E desde o alto de Goreme, con estas espectaculares vistas panorámicas, despedímonos do día de hoxe. Deixamos as aventuras de hoxe con este atardecer e mañá teremos máis aventuras co amencer, que ademais as de mañá prometen e moito. Ata mañá! Ata mañá! Bos días desde o que vai ser o noso derradeiro día de viaxe intenso aquí en Capadocia. E xa vedes a que hora empeza o día, pero non empeza esta hora por algo que non teña importancia, sino que empeza esta hora por unha das que vai ser probablemente unha das mellores experiencias da viaxe. É certo que é unha experiencia que a min, pois, sí que me dá algo de respeto, pero é unha das experiencias que probablemente sexa única na vida e, polo tanto, hai que ir pa diante. Así que quédate por aquí, porque o que ven vai ser espectacular.
Vamos arriba. Moi bons días. Agora se tes podo dar eu tamén, que xa me levantei, e douchos desde o alto da Capadocia. Estamos voando en globo e estamos a máis de 1200 metros de altura. E ademais desde aquí, ademais de ver todo o que xa che estábamos ensinando desde abaixo, tamén chegamos a ver as montañas, unha delas unha das máis altas de Turquía, con 4000 metros de altura. E tivemos moita sorte por estar aquí hoxe, porque xa o reserváramos onte, pero cancelaron polo tempo, polo vento, e levábano cancelando 4 días seguidos. E o noso piloto intúe que os 5 próximos tamén se vai cancelar, así que podemos dicir que somos moi afortunadas. Perfect, espectacular. Estamos en terra. Sí, foi unha experiencia impresionante, unha experiencia increíble. Eu personalmente sí que a podería meter dentro do top 3 de experiencias viaxeiras. Encantoume, recomendo a todo o mundo e de feito, se ves a Capadocia e queres alquilar globos, nos fixémolo a través de Get Your Guide, que a verdade que nos saliu bastante máis barato do que nos ofrecían por aquí, uns 80 euros, así que nada. Tes un enlace por aquí abaixo, se o queres aproveitar e facernos un favoriño a nós tamén. E non penses que se acaban as experiencias top aquí en Capadocia, porque é probable, moi probable, que che traíamos unha sorpresiña máis, así que Vamos alá. quédate por aquí. É que son as 9 da mañá, así cas coñas, sabes? Xa, Son que madrugamos as 9 un da montón. mañá. Estas dúas últimas noites pasámolas no hotel máis guai no que estivemos nunca, que é unha cova escarvada na Capadocia, no centro de Turquía. Esta en concreto é a máis grande que teñen neste aloxamento, que é Cappadocia Cave Rooms, é para 6 persoas. E as dúas noites valeronos 170 euros, así que podes facer as contas e chegar á conclusión de que é bastante barato hospedarse aquí. E a verdade é que ten unha maxia moi guai. E esta era a sorpresa. Esta sí que vai ser a última experiencia aquí en Capadocia. Estamos grabando no móvil porque non se pode traer a cámara, porque vai ser unha aventura moi guai, moi especial e con moitísima emoción. Así que, imos aló. Aventuras! E o paseo en quad é outra das grandes experiencias para facer en Capadocia. Tamén adquirimos a través de Get Your Guide e tamén nos saliu moi económica, así que moi recomendable para ver os sitios de arredor, neste caso de Goreme. Este é unha igrexa, un antigo mosteiro e podese visitar por dentro. E a ruta do quad, a verdad que foi moi guai, visitamos varios dos vales que había para ver, con vistas impresionantes, e foi unha experiencia moi guai para compartir en familia. Pero é certo que cando Sergio e eu íbamos por aí, vimos a un par de parellas camiñando para facer esas rutas, facendo trekking, e despois cando paramos xa dixemos como, sabes que se estivéramos sós, esas seríamos nós, verdad? Entón é para que non te esquezas de que ao final facemos outros plans a veces tamén cando imos con outras persoas ou se nos cruza así o cable, pero non te olvides de que as túas ratas están aquí e xa estamos facendo un pouco máis de honra de novo ao noso papel. Agora estamos facendo un trekking polo Val do Amor, sin pagar, sin nada. Hai moitas rutas para poder facer pola zona, de feito danos moita pena que a nosa aventura na Capadocia acabe aquí, porque pois non nos quedan tantas rutas que facer, pero sempre queda a porta aberta a volver. E aquí atrás pois ves tamén esa montaña da que che falei no alto do globo que se podía ver pois aquí xa máis impoñente aínda. E con esta panorámica espectacular despedímonos da Capadocia, pero tamén de Turquía. Rematan estes 7 días, esta semana chea de aventuras e de emocións, de novas experiencias que imos levar dentro para sempre. Así que nada, se che gustou, xa sabes que non lo podes deixar a través dun gústame. Se vas querer máis información sobre esta aventura e sobre como facela pois mellor, máis facilmente, a través das nosas experiencias, vas ter un artigo por aquí a través do cal te vas poder informar. Acórdate que tamén se nos queres seguir apoiando, podes subscribirte se aínda non estás, tamén de seguirnos en calquera das nosas redes sociais ou en todas, e vémonos no seguinte vídeo.